Este evento deportivo xurde co obxectivo de fomentar o deporte no municipio, concentrando nun mesmo día e lugar as tres modalidades con máis afección en Noia. Dividiremos o pabillón en tres seccións, onde meteremos fútbol 3x3 con dúas porterías reducidas. Despois, en baloncesto, contaremos con dúas canastas reglamentarias e tamén en vólei cunha rede homologada. Ademais das competicións que darán comezo ás 10 da mañá no pabillón municipal Agustín Mourís, haberá exhibicións de taekwondo, kickboxing e boxeo. Contarán ademais coa presenza dunha mascota encargada de interactuar co público con espectáculos de animación. Entre medios dos partidos para que a xente non só vexa deporte, e que a xente e os rapaces poidan quedar ali no pabillón deportivo pasándose ben, haberá unha mascota facendo calquer tipo de espectáculo, concurso de triplos, como decía Hugo. O peche da xornada terá lugar ás 11 da noite, cando se procederá á entrega de trofeos elaborados polos usuarios da asociación Amisela. Dende o Concello consideramos que é moi importante apoiar as entidades prestadoras de servicios sociais como a Amisela, e por iso que decidimos que unha boa maneira de colaborar con eles era que os rapaces e rapazas desta asociación formasen parte deste proxecto elaborando eles mesmos os trofeos que se lles entregarán aos gañadores. Trofeos feitos á man, con cariño e con sensibilidade. Tamén haberá premios en metálico para os tres primeiros clubs clasificados de 300, 150 e 50 euros respectivamente.